Hombre, Judas, ¿qué tal? ¿Qué pasa? ¿Qué pasó? Nada, que teño un produto aquí que me deron, pero buenísimo, unhas preferentes, pero xa te digo, además unha garantía impresionante. En caso de que ir a vigilar antes de tempo, non tes problema ningún, se pode meter na caixa, sin problema ningún. Si, ademais tes, o sea, podes sacalo cando queiras que non ten penalización ninguna. Pero vamos a ver, ¿qué é iso de preferentes? Eu non entendo iso de preferentes. Preferentes son os tíos como a ti, o sea, os que aquexa da Fornos Care, sempre en primeira fila. Entonces este producto está para os amigos, mas non é así, como a ti, que eu te conozco e por eso te chamei, entendes? Home, bueno, xa me lo de sempre, parece mentira, home, claro, tamén que te acordaras de mí, pero vamos a ver, iso, canto vai a rendirme iso, porque é un prototipo, o sea que é un prototipo, canto vai a rendir iso? Pois tendrás un 3 ou 4%. Bueno, iso máis ou menos é como competencia. Bueno, pero este mellor sei por qué, porque aquí non tes problema, aquí podes sacar os cartos cando queiras, cando che ganas sin problema ningún. Si queres os 3 ou 4 días, os podes meter na cuenta corriente, o sea que non tes problema, Isto é unha garantía, pero das grandes. Mira, Judas, eu non podo correrme ningún riesgo, conectémonos de sempre, eu confío en ti, pero tendré que seguir confiando en ti. Cando teño que pasar por aí? Mira, pois ven por aí, pois cando queiras. Eu si xa te vou preparando todo, entendes, e pois falamos un pouco aquí cando estemos juntos, vale? Vale, Judas, vale. Gracias, xa por acordarte de mí. Bueno, de que non vou acordar, teño que acordar dos amigos. Ademais, a cantidad de vasilos que che teño pagado por aí, Vale, Judas, vale. Despídense e colgan.